Bueno, imos ir comenzando eh, con esta mesa sobre banda deseñada nos clubs de lectura e continuamos con o co tema de mediación lectora que nos acaba de introducir fantásticamente Felipe Munita. Eh, eu non me vou estender moito para que lles dea máis tempo de falar. Temos con nos coa González de Toño Vilaverde, Sira é eh, eh, licenciada en documentación, ten un mestrado en bibliotecas escolares e actualmente bibliotecaria na Biblioteca Municipal dos Rosais, na Coruña. E desde esta biblioteca coordina os clubs de lectura e tamén se responsabilizou da formación da, da Comicteca e fai formacións a, a compañeiras bibliotecarias e tamén docentes sobre a a promoción da banda deseñada entre o público lector e a formación das coleccións de cómic. E Toño Vilaverde por la súa parte eh é dependente en Alita Comics e é fundamentalmente lector, é, ten estudos en psicología e bueno, e en moitas outras cousas que vos vai contar el eh de toda a súa formación autodidacta ou non. Entón xa xa lles dou paso a eles. Bo día, seguimos entón eh, bueno, a espera que como xa nos presenta a compañía de asesoría, eh esta xa nos xa nos saltamos quen somos, quedounos unha presentación de que somos de lectores de banda deseñada, eh, gustanos moito a ilustración, que dounos unha presentación moi textual, eh, repetimos a presentación moi similar a do ano pasado, pero realmente como a chuleta para que quede, non? Eh, como material, aínda que nos enrollemos máis ou menos. Aquí hai un sumario, no que o punto sexto, deixo yo a Toño, parece que falou moito máis, pero xa veredes que non, o tema que manga, eh, ten o seu apartado específico, eu vou a dar a parte máis xenérica na que mm, normalmente coincidimos, e senón me corrixes, compañeiro. A tese que defendemos sempre primeira é que ler cómic é ler. Que parecise como como moi moi evidente, non? Pero pero non é tanto, non? Na experiencia nos centros, na experiencia nas bibliotecas, incluso na libraría, eh, vemos que aínda hai moito prexuízo con respecto ao medio. E antes eh, falábamolo, non? Eh, Moitas eh, fomos lectoras de cómic cando éramos pequenos, eh, ab abandonamos durante moitos anos a lectura e agora eh, parece que se puxo de moda. Non é tanto así, sino que realmente eh, sempre houve eh, lectores eh, público adulto, lector de, de cómic. De feito, estaba esta idea preconcebida de que o cómic é para o público infantil, pero en realidade as librerías, as bibliotecas, non tiñamos coleccións suficientes, variadas, de calidade, como estamos empezando a tegar agora, e, e, falaremos desto. Non? Entón, eh, non sempre defendemos este, este discurso de que o cómic non é unha lectura previa a ler libros de verdade. Non, é unha lectura con, cunhas características que teñe o, o, o medio do cómic para contar historias, nas que hai un texto, hai ou non, hai unha de, uns debuxos, hai unha narración secuencial, que, que ten as súas propias características e que enriquece moito a, a, a lectora ou o lector que se achega a estas obras. Non? Entón, por eso falamos de que a riqueza cultural precisa de variedade de tipologías e, e o cómic é unha máis, non? é unha máis que nos defendemos. Con respecto aos prexuizos, eh, comentar a existencia do Premio Nacional, Eh, e comentar tamén que, que xusto este ano, dende o Ministerio, cambiou o nome da Dirección Xeral do Libro e a Dirección Xeral do Libro, o cómic, eh, a lectura. No? Entón, de repente, o termo está aí. É un traballo de sectorial do cómic, no? de, toda, de, de, toda a xente que traballa no medio, eh, remando para que para romper todo ese presuízo que nos seguimos eh, vendo que existe e traballando para, para que para que xa non, xa non pase isto. Eh, cando decimos que ler cómic é ler, eh, sabémolo porque bueno, eh, as vosas nenas, alumnos, alumnas, sería raro que algún non lle guste o cómic, non? O, o achegamento medio a, deles eh, é moito maior que o que facemos dende, dende adultos. Eh, é un medio que eh, favorece a primeira alfabetización, porque primeiro está o debuxo, primeiro está a imaxe antes que o texto. Non? A pena é que moitas veces de abandonamos o debuxo, e isto decía eh, Miguel Gallardo, que é unha pena que, que abandonemos moitas veces a ferramenta do debuxo como medio de expresión, de comunicación, de, de transmisión de, de historias. Eh, o que decimos, non? Traballamos con lectores visuais. Ademais, eh, igual aos lectores, no sentido de que eh, veremos que hai moitas capas de lectura en cada, en cada volume, pero hai unha primeira comprensión do que está pasando na historia a través dos debuxos que xa fai que non vote para fora os lectores de, desde este, de este medio. Entón, aquí temos como decálogo xa, porque como son tantas as ventaxes de ler cómic, decálogo, pero podían ser 100, pero bueno, Eh, bueno, def, por non abusar, efectivamente, defendemos eh, a diversión o, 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 o placer, os placeres dos que falaba agora Felipe Munita, ¿no? que faltaba o placer visual ¿no? deste que nomeaba, que tamén está aí, cando fala das capas. ¿no? Non é o placer da lectura, senón os, os placeres de achegarse a unha obra a unha obra literaria, e a un, a un cómic tamén, a diversión, por suposto, non a deixamos fora, falábamos da, da, do que contribúe a aprendizaxe a lectura, ¿no? porque vemos o debuxo que nos facilita eh, a chegarnos a esa palabra, ¿no? ese termo que, que está empregando autor a autora, fomento de interese pola lectura, bueno, o que decíamos ao principio, realmente, eh, non sei se si está desacordo, podemoslo falar despois, se si de tempo a, a conversa a coloquio, realmente se vos vedes que os vosos alumnos e alumnas teñen o cómic como medio lector habitual ou non, no? E si eso para eles fai que, que, fai que teñan máis ganas de chegarse á lectura, quizáis que con outras obras, se non falamos de lecturas obrigatorias, sino outras que son máis complexas a priori para eles. Facilitan a lectura autónoma por todo eso que dixemos da, da, da característica do texto e do, debuxo. Autoestima é algo que nos gusta remarcar porque... Eh, temo, bueno, eu traballo con público adulto, o que é os clubs de lectura, pero colaboramos, que non se están aquí en outras salas, compañeras de algún centro eh, de primaria que introduciron o cómic como lectura nas súas tertulias e moitas decían que, que, que reforzaba esa autoestima de ler un libro completo, no? de que ás veces se lles fai bola a chegarse un, unha obra de narrativa ou demais, e, en cambio, nunha tarde ler un libro completo e eso fai que tire deles, no? Como, como lectores. Bueno, fomento da imaginación, achagamento outras artes, no? Como conviven, nos sempre defendemos a, a, postura da autora, da autor, como un autor total, ainda que ás veces son, son varios en cada obra, pero é o máis parecido a un filme, No, que tra poden traballar 100 persoas, aquí é unha súa persoa, eh, traballando moitísimas horas para sacar tantas viñetas, non tantos debuxos adiante, en realidad ese está ben construído, pois pues, lese moi rápido, pero hai moito traballo detrás e hai moitas artes implicadas. Non? Eh, medio movilizador de debates, isto comentaremoslo logo recomendando algúns títulos, comprensión das normas sociais, representación, non? Como, como os alumnos os alumnos se poden ver representadas nos textos que, que estamos mostrando nos, nos cómics, e normalización e visualización contra as discriminacións, bueno, porque a, eh, o, o medio do cómic eh, está pues, inserto na sociedade claro, autores e autoras sempre tratan estes temas que están preocupándonos, igual que noutras, noutros xéneros literarios, no cómic hai un montón de historias nas que, nas que traballar para, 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 para vernos e para traballar a convivencia nos, nos centros. No? Este é un panorama rápido somero de de como está a día de hoxe, como organizamos xeralmente, que seguramente moito xa xa o sabeis, e é así, as coleccións de de cómic no, nos centros, nos centros públicos ou, bueno, nas salas infantís e nas salas juvenis, nas bibliotecas públicas e nas escolares, dependendo da colección que teñades. En, en infantil suele ser por tramos de idade, igual que o resto das literaturas, eh xa para público juvenil e adulto eh, a convención é por procedencias. No? Entón, temos eh, o cómic galego, no? por, por sacar o, o, o noso do que sería a categoría de hispano e latinoamericano, o cómic europeo, que é un, un gran mercado, eh, eh, o cómic americano, que aí, claro, a todos nos resoan os superheróis, pero hai moito, moitísimo máis, o manga, eh, o cómic xaponés, e eh, non só, porque ao final aglutina todo o cómic oriental, non? Eh, logo, bueno, pois pues, si sí, sempre hai algunhas publicacións sobre sobre cómic. O o positivo é que estas coleccións a día de hoxe, moitas bibliotecas públicas xa están moi asentadas, porque hai uns anos pois pues, era un pouco un caixón desastre que non sabíamos moi ben como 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 atallar, como ordenar, son coleccións que se prestan moito, que se que se usan moito, se leen moito e medran. E parece ser parece, non? Según o contacto que temos con con todas vos é que en moitas eh centros xa hai sección de cómic, eh incluso nas aulas, e se non, pois, pois para eso están estas conversas, non? Para para poñelas en en marcha. Eh Ferramentas para a selección, eh, é o que estamos facendo xe aquí. No? O que facemos, como nos coñecimos Toño e Maiseu, pois unha bibliotecaria que vai unha, biblioteca, unha librería especializada a aprender de cómic, ou no? estar aquí eh, conversando todas eh, nos. Nos sempre temos en conta as lectoras e os lectores como primeiro eh, interlocutor a, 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 co que falar, saber que len, saber que leen, eh, que lles gusta, por onde lles gustaría tirar, ainda que o noso papel de mediación, como falaba tamén eh, Felipe, é fundamental. Nese papel de mediación que nos leamos, porque non o dixen o principio, non ler cómic é ler, e que o mediador de lectura lea é eh, eh, outra dos, dos, dos nosos lemas. Non? Eh, ler para poder transmitir esa paixón e eh, saber de que estamos falando cando, cando mediamos. Eh, mediadores pois somos estas as bibliotecarias eh os libreiros eh e aquí o que estábamos falando da do boom que ahora mismo a ah, bueno, poño, libreiros e logo outros axentes críticos, divulgadores, prensa, agora mismo na prensa generalista sempre hai recomendacións, seleccións de cómic e é por este boom do que falan e que por fin as editoriais están poñendo a, a mirada en dotar ao público infantil e juvenil de coleccións eh eh de calidade. Falta un pouco en producción propia, pero claro, é é moi costoso eh pagar os autores o, que, o o que merecen polo polo traballo que teñen que levar adiante. É outro debate, claro, non, pero bueno, faltanos, non, producción propia. Eh en galego temos a Demo, eh a universidade que saca algún título, xerais que saca algúns títulos, retranca, pero non hai eh, o que nos gustaría. A nivel nacional xa hai máis, e ahora mostramos unha editora que nos gusta moi tocando por fin anunciou o seu catálogo de infantil, e hai moita traducción, que ben vida sea, pero ainda, bueno, eh, está claro que na traducción as veces son, ainda que moitos temas son universais, pois pues, o enfoque é de outros, outros lugares, non? que, bueno, está ben aprender eh, noutras culturas como se vive, pois a mocidade, a infancia e demais, pero sí que ás veces eh, quedanos un pouco alleos. Non? Eu penso, hai moita traducción, moito éxito do cómic americano, eh, conflictos de instituto, e, bueno, aí se ven as diferencias culturais. Esta era a editorial que hablaba, Astiberri Berri, unha editorial eh, vasca, Eh, cun gran catálogo de, de cómic nacional, de traducción, e hai uns poucos anos, por fin, anunciou como, bobo de platillo, ¿no? cómica infantil e juvenil. ¿no? Eh, nos eh, levábamos anos reclamando que pasara eso, porque eran títulos moi soltos e ora xa unha mirada específica. Ou canal lector, que é unha ferramenta moi útil de selección, cando nos empezamos con estas formacións había como 300 referencias de cómica. Eh? Sempre actualizamos a diapositiva e o xoves, o mércores, eran 799. E ano tras ano incorporan unha gran cantidade de cómic na, nas súas recomendacións, e iso fai que tire do medio, non? Ou un favoritísimo meu que é esta conta de Twitter cómic infantil, que para sabelo todo, estar ao día, xa eu non dou seguido. Ele é crítico e divulgador de cómic, e está especializado tamén en cómic infantil, e, e, está super atento que pasa no noso mercado, no mercado eh, internacional, eh, Da, da palestras tamén e, e, e pasabelo todo cochería, pues sería el. E vou como unha moto, vou rapidísimo, entón vou ben, non? Eh, aquí temos algúns exemplos, eh, claro, o que falábamos da diversión, non? O sea que non é cómic para, que, oír desa desa etiqueta que pasa en toda a literatura, non? Atravesa toda a literatura, no cómic tamén nos falamos de obras boas, que sirven para, genial, pero obras de calidade, primeiro. Entón, tr eh trouxemos o xío, este xa é o segundo de que de Martín Romero, autor coruñés. Bueno, vive, vive en Coruña. Eh e acaban de sacar o, o segundo, pois son tiras curtas, de feito ten xogos e demais. Las varamillas e Violeta traballaron o, nestes eh clubes de lectura de primaria co centro co que colaboramos funcionabollos moi ben, Violeta parece ser que foi unha tertulia que parece que vai de feminismos, pero non, non? Que o título ás veces xa nos pon como parece que é un tema de moda e non ten nada que ver, eh, pero a profesora quedou sorprendida da cantidade de temas que sacaron os propios alumnos e alumnos na, na tertulia deste cómic, a cantidade de veces que a leron e todo o que nos, adultos, ás veces non somos capaces de ver, porque cada viñeta ten información. ¿no? cada viñeta, e hai moitísimas. En, un te... Entón, ás veces decimos, ah, é un medio moi caro, ou lese moi rápido, pero realmente é un libro que podes reler moitas veces e aí sí que sempre sacas cousas novas. E logo eu, eh, categorizamos un pouco porque realmente hai como tendencias, como en todo, e hai un montón de adaptacións literarias ao cómic, máis ou menos acertadas, pero moitas veces eh, apetece eh, ir á novela ou, ou non, igual que ás veces lees a novela te apetece ver como foi a adaptación o, o, o cine. No? Quero decir que son medios complementarios e que son de calidade, pois suman. En este caso, o Calpurnia, de feito, hai os dous volumes, os dous volumes da novela e os dous cómics tamén. Ou este que é o último que é o Lin, que é unha delicia, El Jardín Secreto, leva tempo de para ler o cómic, é un cómic eh, grande e denso, pero que, que te invita a seguir e, e a coñecer. E, ás veces, bueno, é o... Eh, Dá moita información, porque dá, o poñero de buxo se te está poñendo un pouco a roupa, o mobiliario, os paisaxes, non? Eh, moitas cousas da época na que está, neste caso, ambientado, que non, que non xo darían a túa propia lectura, porque igual, faltan referentes se si non os ten escritos o texto. Bueno, que suma, no? Eh, en definitiva? Bueno, las brujas, que divertidísima esta adaptación, ainda que Toño non lle gusta a edición, porque ten un papel moi finiño e por eso me pon esa cara, pero Penélope Baguiu é eh, maravillosa e a adaptación é eh boísima. No se, boísima. no se merecía eso, a pobre. Sí, pero isto en España, porque é unha sí, sí, claro. de moi, moi mala calidade. Sí, pero... sí. Cando falábamos no decálogo do punto, puxemos aí punto 8, 9, 10, non? O, o de a representación, verse os teus propios problemas, a tua vida cotía, eh, hai un montón de cómics que poden valer, eh, nese, nese, bueno, ou, que tamén é outra eh, o, eh, corrente dentro do que se está editando a día de hoxe en España. Que, que, que me pasa nese paso á adolescencia? eh, como xestión as relacións na familia, relación cos outros, relación cos profes, o tema de identidade que falaba antes Felipe, e hai eh, tantas propostas gráficas como eh, ilustradoras e ilustradores, que por iso, cando falamos tamén da conexión con outras artes, está o tema da, do debuxo, non? esa capa que, que está, bueno, aí reflicte un, un problema social, ela non era, non era consciente de que era gorda, gorda, ata que lle fai ver unha adulta, non? unha boa. E entón hai a protagonista, pois, pois todo que, o todo que pasa e todo o a reflexión que pode levar nun clube de lectura ou nun aula. Non renunciamos a obras de calidade, aventura, humor, fantasía, que trata moitos outros temas, pero que son unha delicia para todas as idades, porque, bueno, as le... me xeno que pasa con todas as lecturas, pero a min gusta me recomendar pues, de 3 a 99 ou a 120, ou, no? ou a, a partir de unha idade eh, de aí para adiante, porque eu acabo de comprar este, porque eh, hai unha biblioteca e unha bibliotecaria e hai unha carta de, de devolución con retraso do libro á biblioteca e é realmente eh, é para primeira, primeiros, primeirísimos lectores. Pero compreimo para min, claro, porque eu sigo disfrutando igual. Logo hai un, outra corrente que poderíamos falar e da que fala moito a conta de, de Twitter, de cómic infantil ou trasvase de lectores dentro do audiovisual. Eso tamén o falará Toño co tema do manga, non? O, o tema e o, e o manga e o confinamento. Eh, pero hai moita xente que chega ao cómic quere seguir explorando non? esa serie, eso, esos personaxes, e venda de Netflix, ¿no? ou de, de, calquera outra das plataformas, do, do producto da adaptación eh, audiovisual dese de cómic. Eh, este verán sale Nimona, que, que é un cómic que xa levaba tempo no mercado e eh, que acaban de reeditar, e, seguramente que vai a checar moitísimos máis lectores a este texto grazas a, grazas a, a serie ou película, non sei que vai ser. Libro informativo en cómic. Esta é unha tendencia que hai eh, para, para os adultos, que é, ensayo en cómic. Ahora mesmo eu levo unha enxenta, eh, xa o saben aquí, de cambio climático, porque puxeme a ler, eu intento ler todos os cómics que xegan novos a Biblio. El Ingún, temos a sección de Biblioteca Verde, claro, cando falamos de que se edita en un cómic... Eh, textos eh, tamén ensaísticos dos temas que afectan a, a, a sociedade na actualidade, pois o cambio climático está aí e non me vou a poñer moi, moi tremenda. Eh, pois lin varios, eh, que son, que ás veces igual non te apetece empezar polo ensaio, empezas polo cómic, que, que realmente ten un formato de entrevistas, de descripción, de síntesis de, de, dos problemas, moitos que son complementarios non dan ningún solución, sino, ou explican diferentes E vertentes, e orientación sobre un tema, y e se traduciéramos un año pasado, pero urrelino Antonte, este para, para infancia. Es rigurosísimo, ¿no? e, editado por Errata Natural, rigurosísimo, y e, e, realmente explica, pues, un mundo. No... Luego podemos achegarnos eh, a e mirar, un mundo en no el que vivimos, eh, un poco las causas, de... problema e posibles solucións solución. como abordalo? como abordarlo de manera colectiva. Bueno, hai moito ensayo eh, neste, neste medio tamén no, no cómic ou este un viaje por as letras que de Pedro Cifuentes Pedro Cifuentes é un profesor que emprega o cómic na aula para transmitir momento el sentido de la maravilla os seus alumnos eh, utiliza moito a ilustración para, para sintetizar todos os contidos e ten unha colección xa de cómic de historia, de historia da arte e acaba de sacar este que é eh, a historia da literatura resumidísimo, resumidísimo pero sí que eh, está moi interesante para pues, para quen queira traballalo tamén eh, a través do, do cómic hai moitos eh, libros de historia, como falábamos de Pedro Cifuentes, ou La guerra de Cácerin, traballaron tamén no, nun no club de lectura co que, co que colaboramos. De feito, aquí hai Segunda Guerra Mundial, refugiados, eh, pero hai eh, o gusto da, da protagonista por ser eh, fotógrafa. Entón, foi un proxecto moi bonito porque ao final fixeron unha exposición na biblioteca pública, no? en colaboración ca, ca biblioteca escolar, eh, cas fotografías que fixeron eles non a raíz da, da lectura deste, deste cómic. Ou eh, vidas reais. Eh, Coñecer as realidades non? De, de, de rapaces e rapazas como a nos noutros, noutros lugares. Logo está o cómic juvenil, que é unha categoría que nos, por exemplo, temola xunto con adulto, pero é verdade que agora mesmo hai moita máis eh producción para ese segmento de idade, igual que a no literatura, novela juvenil, non? Ou young adult. Hai toda esa toda esa literatura, pois pues en cómic dan, damos conta que que realmente hai xa cómics a partir de 14, de 15 que tratan esos temas realmente en bacharelato poden ler calquera cousa, todos os os cómics de adultos. Pero hai como unha transición, non? por pola idade, os problemas dos protagonistas moitas veces o tratamento dos temas que fai que, que queramos poñer o foco nesas obras, en nese, tramos nese estramos de, de idade. Aquí poñemos algún en galego, non? porque dúas moneda, moedas sacou unho retranca. Para esta fraixa de idade, eu creo que todavía hai menos en galego. Eh, bueno, temos aquí, cando falábamos de biografías, pues, as nosas autoras queridas e eh, amigas, eh, Xulia Vicente, E agora mesmo vai a salir en castelán, en la cúpula, a biografía que fixo de Elisa e Marcela, un cómic de encarga, e, co seu estilo gráfico característico, e, e que vai trascender o mercado galego, o español, coñecer a historia a través da, do cómic. Xulia Pisón é a ilustradora, Óscar Lozada o guionista de Irena Porteira, non? que é a primeira... Eh, xogadora de fútbol profesional sí, que houve en España. E era da Coruña. E xogaba nun equipo masculino. Defecto o sea, de, fe, de feito, o no, nome do equipo era o Irene Fútbol Club por ela. Claro. Foi a entón, fundadora. É muy, entón, muy este, este vale perfectamente para o público infantil, juvenil, adulto. E sí. é un proxecto da universidade. Eh... Sí, claro, claro. no, máis ou menos. Sí, sí, máis sí. sí. bueno, colabora. Decir que sí. Sí, pero publica. publica a Universidade da Coruña. Sí, colaborou na edición, sí. <laughs> Quero decir que, bueno, eh, en a galego hai menos perdón, obras. en realidad é autoeditado. Autoeditado. En realidad é autoeditado. Pasa que a Universidade colaborou. Digo porque hai tamén que reivindicar o valor de que, de que os autores e autoras agora, pois, pues, se si ven que as editoriais non bueno, colaboran ou non queren, non participan no proxecto, pois pues, collen e fan eles. Dese que tamén hai que, hai que valorarlo. Perdón, xa está. No, pero é, eh, interesante porque son as poucas achegas que temos na, na sí, nosa sí, sí. lingua, e eh, precisamente de historias máis próximas que falábamos, que ás veces estamos lendo todo o rato historias e non coñecemos as propias, non? Bueno, aquí vai unha retaíla porque sempre fan falta recomendacións do que levamos lido eh, nos clubs de lectura que eu coordino, clubs de lecturas de público adulto, clubs de lecturas de señoras, como digo eu, non? somos todas mulleres e moitas xubiladas. Entón, E eh, moitas, eh, que, eh, bueno, con todas conseguimos rachar ese prexuizo que falábamos con respecto ao medio do cómic. Eh, todas eh, leran Mafalda, Zipi Zape, eh, Asterix, e demais pasaron moitos anos sin ler e agora eh, esa autoestima que falábamos eh, cas nenas e cos nenos pasa cos adultos. Les o libro nunha tarde, eh, aquí hai que mirar moi ben o, o tipo de letra e o contraste para que falla, falla edición ás veces, pero eh, dan lugar a tertulias moi, moi ricas e aí, aí é unha ruptura de, de, de prexuizo. Custa un pouco, ás veces, cando pasaches moitos anos sin ler cómic, custa moito, din, que custa un pouco facerse, que é un pouco difícil, porque eu leo o texto, pero non vexo as pois pues, é práctica, como falaba tamén antes Felipe, toda a lectura é un placer, efectivamente, pero que hai que, hai que practicar para, para adquirir e, e máis fal, cando falemos de manga que o sentido de lectura é o revés non? e enseguida se colle non hai ningún problema eh, Tipos de clubs de lecturas polo que coñecemos? Vale, xa, vale. Vou, xa acabo Tipos de, de, de clubs de lectura hai os exclusivos de cómic e hai moitos só de manga Toño? e logo hai eh, clubs de lecturas nos que se combinan diferentes tipoloxías documentais. Narrativa, poesía, na? a min este é o que eu practico, parece moi interesante. Non profundizamos tanto, quizáis, na, no, na parte máis eh, técnica do, do cómic, igual nos quedamos moito máis na trama e demais, pero hai as dúas, as dúas posibilidades. Recursos, e aquí é eh, moi interesante, eh, traballar en rede, hai a ferramenta da asesoría, que non sei o percorrido que ten, e se pode traballar máis, ou poñer en común os títulos que mercades para vosos clubes de lectura, e que sirvan, non? porque nas bibliotecas públicas, si, traballamos, e moitos eh, utilizades esos fondos, traballamos en rede, hai uns depósitos, eh, e pedimos, enviamos esos lotes de cómics. Ás veces é unha pena que o que se merca nun centro non se utilice noutro e logo accións eh falamos todo o rato, non, as capas de lectura do, do cómic, pois primeiro está descubrir a propia linguaxe e logo eh pois, temas de personaxes, de tramas, de, de estilos eh, eh, e demais. Este é un cómic que recomendamos moito polo tema da de coñecer e recoñecer todos os elementos do do cómic, porque é un autor que realmente os racha, forza, todos esos elementos para darnos conta como, como, como funcionan, como operan na nosa cabeza, e xa acabo con todas as accións que podes levar a cabo nos, nos clubes de lectura. Pois un pouco un resumo do que dixen, eu sempre combino lecturas clásicas, contemporáneas, explorar diferentes escolas e procedencias, buscar títulos que respondan ao plan do centro, que sempre hai, veredes que sempre, sempre hai, fomentar encontro con autores, obraderos de ilustración e, como último recurso que o temos por aquí, é, eh, son empregar as maletas viaxeiras da asesoría de bibliotecas escolares, porque ten maletas que moitas veces igual o propio centro descoñece que, que pode ser o primeiro recurso para chegarse o, o medio. Toño. Sí. Vale. Eh, aquí. Tasca. Bueno, pois pues, empezo eu, entón. Eh, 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 cantos viñestes esa charla o ano pasado? Vale, vou repetir chistes, eh? O sea que vos, face, vos vos igual. Vale, vamos a ver, eh, o manga. Mm, bueno, o manga xa sabedes. O Sabe, cantos lectores hai aquí de manga? Cantos ledes habitualmente manga? Os mismos que viñestes a charla o ano pasado, vale. <laughs> Dime. Si non quedou, perdón, se si non quedou claro ou gustou vos moito, era para repetir. Si, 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 no, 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 simplemente para, pa ver se si podo repetir. Eh, vamos a ver, por que o manga de repente se disparou? Porque agora estamos falando do manga, porque teño un apartado aquí aparte cando podía ter metido baza aquí na mitad do que dixo, do que dixo a miña compañeira. Pois, eh, pois pues porque se está vendendo moito máis manga que nunca. Eh, en España houve varios, varios picos de manga, este último, esta última onda de manga, o que pasa é que está sendo especialmente potente, digamos. Eh, prácticamente se duplicou os minutitos eh, editados de manga de, de, da última vez que houve o manga a gran ola, digamos. Eh, por qué? Bueno, pues eso, facilidade de lectura, temáticas próximas para o lector-lectora. e eh, o confinamento axudou bastante no seu so, momento a que se popularizara o manga porque de repente os rapaces pues, estaban aburridos na casa e pues se dedicaron a ver que había por Netflix e de repente descubriron que hai unha cousa que se chama Naruto, unha serie que ten xa 20 anos, pues descubriron agora, adentro es esa a picazón de saber que pasaba, no con con Naruto, porque non todos os capítulos estaban online eh, outro motivo é de que, de que se publicara o manga é porque se, bueno, pues a lectura xa está máis normalizada do que falaba Sira antes do cómic en xeral e particularmente do manga agora xa non dá, xa non dá reparos coller o manga e leválo pola rúa antes pues, a xente que levaba o manga que coño llevas e agora xa non é así perdón que dixen un taco, disculpa é eh? un <laughs> <laughs> sí, chiste privado eh, Outro motivo, pois pues as editoriais, as propias editoras están vendo que hai un negocio, evidentemente. Entón, as editoriais están eh, buscando títulos novos e están apostando por reedicións de títulos antigos, unhas edicións millores que fan que a xente como a min, que xa as comprou, as volvamos a comprar porque somos tontos. Pero eso xa <laughs> é unha cuestión meramente de mercantil, pero sí que é certo que se está facendo, está permitindo que teñamos acceso a obras que que antes non teñamos acceso. A obras clásicas, eh, pois, pues por exemplo, bueno, teño por aí guardado, pasa que non o saquei, eh, edén, por exemplo, exemplo, foi unha obra que se editou nos anos no 2000-2001, agora están facendo unha reedición, é unha obra maravillosa, se vos gustou a Kira, esa obra é xeñal, o sea, é un tipo que ten un estilo moi parecido de ao de Katsuhiro Tomo, e a temática é destas así profundas, profundas, ciberpunk, pero de verdade, do bon. E, e, iso, e outra cousa que tamén está axudando a que axa o manga é que os pais de moita xente eh, o sea, de moitos rapaces que agora están, rapaces e rapaces que están lendo manga, eles xaliran, xaleron manga. Entón, consideran que non é algo alleo, non é algo extraño, non é algo polo que os, os rapaces os rapaces teñan que, digamos, pelexar, non? non é algo alleo a eles, o estimulan incluso a lectura. oi, lete Dragon Ball, que a mí me gusta moito quando era pequeno e tal, vale, pois pues, Dragon Ball. E despois outro motivo é a moda, es decir, agora está de moda, pois porque pois porque está de moda. Toca a moda agora, igual que tocou no seu momento outro tipo de modas, os lobisomes, ou vampiros, ou non sei que, pois agora toca a moda do manga. O cal está guai, a mim me gusta máis, pero. Vale, acerca do manga. Eh, bueno, manga, xa sabedes, o manga Si non o sabedes, vou, vou, dicir. Eh, manga é cómic, basicamente. É un cómic, solo que é un cómic dunha zona determinada, de Xapón, explicitamente. Eh, como decía Sira antes, sí que, eh, ao final, digamos que acabamos eh, eh considerando tamén manga eh, calquera cómic que veña de Oriente. Pode ser eh, coreano, pode ser chino, eh, pode ser de outros sitios e tal pero basicamente porque ten unhas características moi particulares, porque o mercado do manga é moi potente en, en Xapón, e digamos que está como eh, eh permeando a, a, a outras zonas, de feito en España tamén se fai cómics tipo manga eh, cando manga en realidad pues eso, simplemente é cómic hai unha estética particular pero non é, é sempre esa mesma estética aquí chega moi pouco cómic de, de Xapón en realidad, chega unha parte moi, moi, moi parcial digamos, no? moi comercial eh, pero en realidade si, si investigades un boquiño das estéticas que hai no manga, non todo de Naruto e One Piece, o sea, hai estéticas moi extremas eh e moi interesantes a parte temáticas moi, moi, moi variadas e moi interesantes tamén. Entonces, bueno, eh o o uso do manga para para entornos eh formativos educativos eh teñen que teñen que vir, digamos, como mediadas, como falado Felipe eh, por, varias, por varias cousas. Non? Unha delas é, eh, temos que considerar que hai pois, eso, a diferencia obvia cultural que hai entre España e Xapón. Son historias distintas, eh, nos temos unha... Mm, a nosa colonización, digamos, máis recente a estadounidense, eh, en Xapón, eh, digamos, eh, teñen outras consideracións acerca de certos valores que non son iguais que as que temos nós aquí eh é que tal un conta tamén a hora de de utilizar un, de empregar unha lectura ou de recomendar unha lectura eh porque o que a nos nos parece a loir moi aberrante en Xapón é algo moi común e de feito o que pasa moitas veces é que eh unha lectura dunha serie longa, por exemplo, empieza sendo dunha, dunha cousa, pero remata en outra cousa que é bastante diferente, sabes? Empezamos lendo One Piece porque nos fai gracia, que tal, e acabamos lendo One Piece porque pues, a a, a unha das protagonistas me moitas tetas, é un, un exemplo eh, eso en Xapón é bastante, é bastante común. Aquí, pues, sabes, temos que mediatizar, temos que comentalo, temos que dicir, en plan, oi, mira, que isto final acaba derivando unha cousa un pouco máis rara. Vale, eh, o uso de porta de entrada para outro tipo de literatura, bueno, pues, eh, pues igual que, que falaba xa do cómic, eh, o manga agora está de moda, eh, entón moitos poden pensar en plan, ah, pues vamos a meterlles manga para que despois podan ler outras cousas. Eh, O mellor van ler solo manga, os rapaces, rapaces sabes, o mellor só lles gusta eso, é eh, unha estética que lles gusta, unhas temáticas que lles molan e non van a salir de aí. Tampouco pasa nada, que decir o caso que vayan lendo. Eh, e eso, eh, o máis importante, isto para min é, é é crucial. Eh, o manga non é un xénero, O sea, o que vos dixen antes, o manga é cómic, é cómic xaponés pero non é un xénero e se considera sempre como xénero. Se empieza do manga, se pensa nun tipo específico de manga que o que se vou explicar aí máis adiante. Bueno, agora, é o, manga, é o shonen. E, en Xapón, eh, teñen diferenciado, no mercado xaponés, teñen diferenciado totalmente, eh, teñen certificado o mercado de maneira bastante bastante estricta. De que aí, bueno, sempre se, se baila un pouquinho a veces, eh, o que a, o que o, os estratos, digamos, eh, aos que se dirixen determinadas lecturas son moi concretos. Entón, eles consideran que primeras, as primeiras lecturas eh, son os codomos, que son os mangas máis, eh, máis para nenos pequenos, que pode ser, por pues, exemplo, o máis habitual que poño eu é Doraemon. Doraemon é un manga que eh, é especificamente eso para certas edades, hasta 6, 7, 8 anos, son, eh, de, digamos, de iniciación eh, o xonen, eh, xonen quere decir eh, rapaz xoven, algo así. Eh, son lecturas que eh, se consideran axeitadas eh, para rapaces de entre 10 rapaces, estou falando de rapaces masculino, entre 10, eh, 11, hasta 15, 16 anos, máis ou menos. O xoullo eh, sería o mesmo, para a mesma franxeidade, pero para mulleres eh, son as temáticas, pois son un pouco diferentes. Eh, normalmente vende máis cousa romántica ou, bueno, cousas temáticas un poquinho máis máis de, máis de femeninas, digamos. Eh, o seinen, o seinen xa é manga para adultos. Adultos considerados a partir de 17 anos, de 17 anos para arriba, eh, pois eso pode haber todo tipo de todo tipo de lecturas. Non é que chegue moito a España, algo está chegando e aí e desver que aí sí que hai moi de todo. O sea, en no Seinen pode pois, se pode considerar desde eh, non sei se lestes Berserk, que é unha lectura de, de fantasía oscura, bastante violenta, hasta cousas que son superdelicadas, moi poéticas, moi famosas, Giro Taniguchi, que, digamos, así un pouco a referencia que casi todos nos ven cando falamos de manga, facía eh, eminentemente Seinen, ten as súas obras teñen un carácter como máis adulto casi todas. Eh, o Joséi sería o mesmo, pero para, para, para mulleres. De Joséi sí que non chega prácticamente nada a España, un par de títulos o mellor que poda haber eh teóricamente máis dirixidos para o público feminino, pero tamén adulto, digamos, con temáticas sex un pouco máis adultas. Eso, e tamén hai hai diferenciación temática, pero pois, xa é algo que é bastante obvio, ¿non? o xa, o o, o yaoi sería eh manga romántico, pero romance ten a característica que é entre os dos rapaces. Eh o yaoi eh suele repetir unha serie de de esquemas eh que eu creo que se, a miña teoría é que se permite o yaoi eh, contar historias que non se permitirían contar se si a relación fora entre un homo e unha muller porque son relacións normalmente bastante tóxicas e de dominio e cosas así. E claro, se si son dous tíos, pues parece que a cosa queda un pouco máis así. Se si for un home e unha muller, evidentemente a xente saltaría, porque esto, que pena que le hace la... Sabes? É unha cuestión como moi moi psicológica. O Yuri, eh, eh, digamos, tamén en relacións amorosas, pero entre, entre dúas, dúas mulleres, normalmente dúas rapazas, adolescentes casi sempre, co cal sabemos a que público sou ler dirixido tamén, eh, o Mecha é o, o típico manga de, de, de robots gigantes, Mazinger Z e todo isto, xa, xa o conocedes, imagino, a maior parte de vos, eh, o Espocón é o manga deportivo, pois pues eso, de calquera deporte que pueda haber, fútbol, axedrez, hai un, que, hai dun, dunha, dun show que se chama Caruta, que é maravilloso. O Karuta é un xogo de cartas xaponés específico que están tirados no suelo e tiran as cartas e unha persona va recitando poemas e tens que pillar o poema. Bueno, é, unha, é un xogo, é, é, moi tolo, pero está moi guai. Eh, o Hidaimono, o Hidaimono é o típico manga de samurais, así histórico e tal, pois eso, o Lobo Solitario e o Cachorro sería é un, é un Hidaimono, por exemplo. O Hekiga, máis que temático, pois como temático, máis que temático, é unha, é unha actitude cara ao, cara ao, cara o, o o a mensaxe que se quere mandar no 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 manga, eh foi foron os primeiros intentos o manga hasta os anos 50 ou así era evidentemente un mercado infantil, o sea, prácticamente de xeito exclusivo. A xente que empezou a facer a facer eh querían facer temáticas máis adultas, máis De feito se pasaban de adultas que case todas eran en plan pues super sinistras e muy, digamos, como moi incómodas sempre, no eh, falaba de Xapón xa da posguerra, o mal que se pasaba, ese tipo de, ese tipo de cousas. E, o hentai, o ano pasado, fixen a coña, de non vou explicar o que é o hentai, porque, porque xa sabedes todo o que é, sabedes o que é o hentai? Alguns xeitos non. O hentai é, basicamente, é, é porno, é, é, xa está. E dentro de aí, colle de todo. Moi ben. E, outra cousa importante acerca do, da letra do manga, os, os que temos nos acerca do manga, que veñen, basicamente, porque o mercado español, como os dixía antes, chega unha porción moi pequena de, de, dos títulos que se fan en, en Xapón. E a porción suele ser, como vos dixía, a parte que é máis, economicamente máis rentable. E que é máis rentable? Vender mangas eh, pois pues que están dirixidos a, un, a, a unha determinada franxa de edade que o que falaba antes do, do shonen, que son os para rapaces novos. É o que máis se vende, pero aquí en Xapón en todas partes. Eh? Naruto, One Piece, Dragon Ball, eh, My Hero Academia, Guardianes de la Noche, todos estes títulos son títulos de shonen e son os que máis se venden. Que pasa? Claro, vamos, xa vamos con prisuizo de o manga é bastante violento, e sí que pode ser bastante violento, é sexista, porque as mulleres teñen un tratamento que é de unha manera tal, é sexual, eh, sexualizador, porque efectivamente hai mangas, como falábamos antes, dos peitos de, da, da protagonista de One Piece, que pasaron de ter un tamaño a, en 15 números, ter un tamaño completamente distinto, e absolutamente absurdo, e historias estereotipadas, porque, claro, sí, repiten sempre un pouco a mesma historia, que había xe do herói, ou de eso, no tengo, no, así débil, me vexendo fuerte, poco a poco, tal... Eh, pero, claro, pero eso é o que nos percibimos do que chega do mercado. En realidad, o mercado chegan moitas máis cousas, pasa que hai que rebuscar nelas. E incluso dentro deses, deses propios títulos se poden atopar cousas que non teñen ese, esa, esa temática tan marcada eh, ou tan, digamos, tan, eh, tan repetitiva. ¿no? Podemos atopar cousas incluso dentro do, do, dos propios títulos ou partes ou incluso sagas enteiras que nos permiten o mellor eh, dar unha imaxe un pouco diferente. O Guardianes da Noche, por exemplo, eh, non a podo recomendar para todas as edades, pero sí que hai un momento no que os sea, rapaces non poden lelo sin ningún problema, porque en realidad a mensaxe que teñen é moi positiva. De, sí, o sea, tens que esforzarte para chegar a algo, pero tens que esforzarte de verdade. E aquí sí que te mostran que hai que esforzarse. Non é como Naruto, que de repente é en plan de... Eh, eh, oh, tengo un poder nuevo, venga, Juan, bueno, que no, aquí para, para poder vencer ao seguinte malo, te, te, se tiran tres meses eh, da última pelea, tirados na cama, de recuperarse, tal, e mostra, xo, vamos, a cheque, que, que, que ten un coste, o avance ten un certo coste, que está ben que o teña, e que asumilo tamén. E un mensaje que se pode transmitir dun cómic que, en principio, é, eso, estereotipado e tal. Vale, seguinte. Eh, vale. Ah, estas son, as, estas son as, bueno, uns comentarios que hay que hacer evidentemente eh, a hora de, de recomendar mangas Porque, bueno, eh, eu xa teño comentado máis veces con Xera, non estou moi de acordo co tema de que se fagan clubes de manga e clubes de leitura de cómics. O, sea, o, o, o manga é un cómic, vale, que o manga é, é algo que está entusiasmando máis os rapaces, pero non deixa formar parte dun universo moito máis amplio. E cando máis limite o universo, as experiencias van a ser menos ricas cada vez. E, sobre todo, eh, no caso que, que, que pasa moitas veces, que se algúns de vos vides a librería, a librería e tal, que o que, que vos pase é que son os rapaces os que vos din a vos o que queren ler. Co cal, ese, eso de mediación que falaba antes Felipe, tan interesante e tan precioso, eh, está perdendo. Está lo, o sea, estáis perdendo a, a función principal que tiñen os subes de lectura, que é, eh, mira, sí, este, este manga está moi ben, pero te vas a salir este outro porque te va a gustar máis. Sabes? Ou esta outra lectura, X. E A mí foi unha cosa que me pareceu preciosa. E é certo que que se, nos clubes de manga especificamente, e non en todos os casos, pero en varios casos, estáse perdendo. Porque se cadra eh, vos non tedes o interés, bueno, vos estou falando un vos genérico non quero falar de ninguén en concreto, pero sí si que pode haber un certo, unha certa sensación de que, que, eh, es que el manga non é para mí. Es que a mí yo, yo lo miré, pero no, claro, o sea, si, si te puedes leer Naruto, pues a mí non te interesa, porque a ti o que te interesa son outro tipo de lecturas. Pero se cada si que hai unha lectura de manga que te interesa a ti, o incluso dentro de dentro do que é ese, ese, esa, esa categoría de shonen, se cada topas un, un shonen que dices, ah, mira, coño, pues este é un pouco é un, é máis interesante e tal. Claro, é unha labor tamén de, de, de poñer das dúas partes, ¿no? non solamente, ah, es que aos niños les gusta este, y, ya, dice, este, en serio, este, pero este, este es pornográfico e tal. Nada, Bueno, eso, hai que tener en conta que eso, que, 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 que os japoneses ponen unha estatificación demográfica non quede decir que nos tenemos que aplicar esa estatificación. Quer nos podemos considerar que unha lectura que para eles eh, vai dirixida a un mercado entre tanto e tanta edade e da no sei que, pois pues a mí non, no me interesa, me interesa unha lectura pues un pouco máis avanzada, un poquinho máis tal, eh, simplemente buscar, e sobre todo eh, buscar obxectivos digamos, dentro, do, dentro do que a lectura. Eh, a importancia de educación en valores, pois pues, porque eh si sí que podes o que fala o que logo falando todo o tempo si sí que temos que si sí podemos sacar cousas e todo case todo se poden sacar se poden sacar historias tamais pues, que estemos máis ou menos implicados con cos valores que transmiten pero sí que se case que nos interesa eh, traballar un, un tema en concreto pois pues, mira pois pues, que eh, vamos a traballar a integración e tal, pois pues, se cada hai, hai unha lectura perfecta para eso, isto vai permitir, digamos, que algunha xente poida descubrir que, ah, coño, pois pues, si, sí, va, pois pues, no, no. vale, o chico al que le llamaba Mariquita, pois pues, joder, que putada e tal, sabes? Ese tipo de cousas, por exemplo. Eh, retar o lector lectora con temáticas máis complexas, pois pues, é un eh, pouco é eh, redundar na, na mesma historia. Eh, podemos, podemos considerar que non é axeitada unha lectura eh, para certas edades pero tamén é certo que nos, a mi parte de nós, cando liamos cousas, liamos o que nos caía nas mans, non nos importaba se si estaba dirixido para nos edade ou non, nos liamos, eu, por exemplo, eu sei que lin cousas que non, que non deberá ler pola miña edade, pero en fin, pues, eu pillabas e venga, non me, non me lo quitas ni de coña, e o que fora. Entón, temos que xogar tamén un pouco con eso, ¿no? de, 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 de que non solamente fiarnos do que nos diga un mercado, sino do, do noso propio instinto, ¿no? do instinto que temos de, bueno, pois pues eu creo que este rapaz sí que lle pode vivir en esta lectura, ou, ou, este grupo eu creo que esta lectura lle vai aportar cousas, eh, ainda que en principio a priori non pareza a máis, a máis adecuada. E a diversión a lectura, pois pues, o que decía Sira, oi, que... Eh, eh, hai veces que les cousas que, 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 que non concordas temáticamente, pero que as disfrutas igual. lestes hierba, leste hierba o, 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 manga de bueno, man, é, xa, é coreano. Eh, hierba é unha lectura atroz. É, atro, o sea, é, é, terrible, é terrible. É, un, é conta a historia dunha muller que estaba nos campos de placer xaponeses, unha muller coreana, e aparte que, que, como que conta a historia a autora, é como unha especie de entrevista e tal. O te veo é demoledor, pero, pero acabas de lelo e, disfrutache disfrutaxe esta lectura. Disfrutaxelo, o sea, joder, dicir, pasei no guai lendo isto, pero por la lectura en sí, non, pola sea, non por la temática, porque a temática de Ixache, vamos, o sea, un día como hoxe, está ben para lelo, que está luminoso. Pero un día que estás moi alto, sabes, para baixar un pouco así o ánimo, está ben, pero teño que ir indo. Vale, rápido. Eh, vale, eh, a miña experiencia como libreiro eh, en educación primaria. Normalmente se isto non ni saquedes fotos ni pollas, que isto isto despois vos chavo lo banda. a aparte, hai un hai un vídeo, perdón. Hai están facendo un vídeo para que podedes ver con calma. Simplemente por eh, por facervos un pouquiño así rápido. Eh, eso, estos normalmente son os títulos que demandan os de arriba. Eh sí, vamos, títulos que se piden e títulos que eu normalmente suelo recomendar porque son alternativas un poquinho máis, máis interesantes. Toque e Rivendias non é unha lectura para un neno de, de oito anos, penso, eu, eh, tíos, que... Pero, bueno, hai, hai xente que prefire eh, dos primeiros ciclos, son títulos un poquinho máis para nenos, o último ciclo xa son, digamos, entrando xa un pouco máis en, en, en materia este Shinshu que yo cita que está recomendo moitísimo, é un tipo que fai máis ben máis que manga, o que fai é libro ilustrado, pero si sí que utiliza moito da linguaxe do cómic. Eh, fai cousas preciosas, este libro é maravilloso, ten libros magníficos, despois xa xa falaremos de máis títulos. Kogua, por exemplo, unha boa alternativa por a Dragon Ball, Eh, Dragon Ball ten así, certas cousiñas que había que rascar un pouco, pero esta lectura é completamente blanca, é unha lectura que, que é moi recomendable, un tomo único a parte, co cal non tens que unha saga de 50 números, e é super disfrutable. Eh, Magiro Academia, pois tamén, isto sí que é serie, e tal, xa vai dirixida xa vedes a un público un pouquinho máis, tal, eh, hai, ten algunha escena algo violenta, pero, bueno, dentro do que cabe, dentro do, da, da violencia que pon, non é unha violencia moi explícita, como pode haber outros. La princesa Caballero, este mira, pues eh é eh, un título precioso de Osamuz de Zuca que acaban de reeditar, un título moi válido para eh, una, eh, a historia dunha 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 princesa que ten corazón tamén de home, ten dous corazóns, ten un corazón de home e corazón de muller. E e está bastante ben contado para ser un TVO dos anos 60, é eh, unha cousa bastante particular, moi bastante progresista. Vale, para a secundaria o mismo, nos sacades fotos que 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 vos que que, que, que vamos a mandar, en serio. Bueno, estos son os títulos que suelen pedir, perdón, eh, que suelen que vos suelen pedir, eh, vos verse, buenas noites pum pum ou polo menos que me, que me transmiten a min o a xente que ven polo pola la tenda. Eh, hai varios títulos que, bueno, que non pasaba nada, pero hai outros que claramente eu creo que están fora de fora do que eh un club de lectura dentro de un contexto digamos eh educativo, que non é na casa vale, pero eh la chica orilla del mar que fala dun, dun rapaz que está a punto de suicidarse e que se dedica a a a quedar cunha compañera para ter sexo porque se aburren, non sei hasta que punto pode ser, digamos, se pode, se pode sacar cousas, non digo que non, pero como lo como lo pillo un pai, ou mellor, vale, esto é Berserk, que é unha obra bastante demandada por por los por los rapaces, eh Básicamente, pues mí, se hai bastante violencia moi explícita, sexo tamén, abuso de menores. Eh, xa se la piden e a queredes incluir, vale, pero eu insisto no tema dos pais, que son os son peores pais, eh. Chainsaw man igual, hai falta aí un cachiño, bueno, perdón. Eh, nada, Chainsaw Man, o mismo, un título tamén que está moi demandado, bueno, xa vedes de que va, de que va el rollo. <laughs> eh, es, ah, sí, o, a escena de arriba é porque como conseguiu matar un demonio, a esta rapaza dice, pues te dejo tocarme las tetas tres veces. E eh, aí está, con eso, bueno. E Tokyo Revengers, eh, por que non me gusta Tokyo Revengers? Básicamente porque está baseada eh, na historia dun clube de moteros, que son os de aí abaixo, e que xa podes ver, a de arriba ten a esvástica guai, la chachi, la de no sé que, la de abaixo non é tan chachi, digan lo que digan. E aí está, bueno, aos títulos que só os recomendareu que non saquedes fotos, que xa volo paso despois, hai varios títulos, moi guais, todos moi chulos, pero moi rápido para tal. Eh, Metamos o unha historia preciosa entre unha señora e... Y e unha rapaza eh, enamoradas do BL, que é o Boys Love, o que falábamos antes, de hoy, o Alno Flag, eh, ou como unha relación a tres dentro dun instituto pode ter moitas máis variantes que simplemente a de chico me gusta a chica e la, e la chica le gusta outro chico. Aquí hai moita moita tela, moitísima tela, está moi ben este cómic. Guardiáns da noite, como vos dicía, que uy, dentro do que é un shonen básico e tal, no sé qué, ten cousiñas, ten bastantes cousas que, joder, que, que, sí que poden dar para, para falar eh, Sombra sobre Ximanami, esta recomendo moitísimo, non é moi conocida, pero é unha obra que fala de, eso, de integración, de, de sexualidade, pero ben entendida, digamos, eh, bueno, tenes que lelas, esta, esta é moi recomendable para todo. E nada, eh, recursos para, para mediadores, pois pues son uns cuantos enlaces, que xa vos digo, que xa vos mandarán, eh, para que votedes un ollo, aquí xa va a Station, que es, bueno, basicamente son, son de, de, de crítica de, de manga, para que teñas unha idea, listado manga, É onde se ven o listado de todos os mangas que se publicaron en España, distintas edicións. e ya está, ya acabamos e temos o, <laughs> o os meses se si queres sacar a cousa.